É un sentimento un pouco contradictorio. Por unha parte contentos porque por fin conseguimos, aunque sea dunha maneira puramente formal, restituir a memoria do noso pai. E por outro, nos houbera gustado máis que vivira el, non? Para que ao final da súa vida poidera disfrutar deste recoñecemento. Realmente o caso concreto do noso pai, da nosa familia, non é máis que unha gota de auga todo o tsunami da represión que seguiu o golpe militar. Sobre todo é importante que se construya unha memoria, primeiro, unha memoria compartida, senón non acabamos nunca. Non é certo eso de que si se revisa o pasado se abren feridas, e que son feridas que nunca pecharon. O franquismo non deixou que se pecharan feridas, de feito, ainda quedan milleiros de persoas nas cunetas, nas fosas comuns. Como se pode falar de reabrir feridas? Se non están pechadas, precisamente do que se trata é de pechalas. E se pechan con memoria, con reparación, siquiera sea moral, como é este caso, non? A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.